aquí en Leite Ceuta levamos un ano co tema da negociación dun convenio propio. O que pretendemos con esta negociación é obter unhos salarios dignos, xa que o salario que temos pois prácticamente non nos dá para vivir. Posto que o salario medio en Galicia está en 1400 e pico, pois o que nos pretendemos é chegarnos a ese salario. E levamos 3 días de paros aquí na empresa. Os paros os temos estipulados desde as 12 da mañá hasta as 4 da tarde. E, bueno, con isto conseguimos que nos chamaran onte para sentarnos a negociar. Temos este xoves a seguinte xuntanza a ver se dá fruto de algo.